E o Consello Galego, ese organismo onde estamos os diferentes axentes económicos e sociais para asesorar en materia de formación profesional, non está funcionando como debera. Aquí está implicada a administración pola parte laboral e pola parte de Consellería de Traballo e Consellería de Educación. Eso, ademais, a presidencia é rotatoria en tempos. Incluso xenera certas disfuncións en algunhas materias. Por exemplo, na rede de centros integrados, hai o grueso dos centros son dependentes da Consellería de Educación, menos 3, creo que son 3, que son dependentes da Consellería de Traballo. Tamén hai unha distorsión en si mesmo, porque a concepción do seu papel é diferente nos dous ámbitos da administración. Esa gran importancia de ter unha rede importante de centros que permitan esa actualización e esa adecuación a outro novo posto de traballo cando é necesario cambiar por un traballador, cambiar de posto, incluso como decía antes, de sector, non? En ese sentido, nós pensamos que o primeiro que temos que lograr é un novo plan de formación profesional para